Familias de Coruxo en Vigo están indignadas pola invasión de velutinas que padecen procedentes dun niño que estas construíron na propia terraza dunha das casas, onde viven prácticamente encerrados e temen por un dos nenos con alerxia. Non entenden por que non lles van sacar o niño despois dun mes de chamadas. Levan un mes convivindo á forza cun habitante perigoso, un niño de velutinas que estas construíron na terraza dunha casa familiar en Coruxo, Vigo. Unha invasión de avespas asiáticas que está chegando a outras vivendas. Viven coas portas e ventás pechadas e alí estivemos. Yo estoy desquiciada de los nervios porque todos los días por la entrada me aparecen un montón de ellas y tengo que estar echando, cerrar las puertas, que está toda mi casa cerrada, no se puede abrir, y tengo que estar echando flis y tengo que andar escondiéndome de ellas. Y esto no puede ser yo tengo niños pequeños y vienen para aquí y tenemos que escondernos y cerrar las puertas. Tengo un nieto que me va a venir ahora de Barcelona y está malito, entonces el niño no puede andar así, lo tenemos que tener encerrado, porque si le pica, tiene problemas. A primeira reacción foi que pensei que non había ningunha porque miña muller díxome: "Pon unha trampa que pode haber algunha". Púxena e foi cando me din cuenta que empecé a encher botellas delas. Ajá. E como fixestes a trampa caseira? Fíxena con cerveza, e con que era outro? E con cerveza e azúcar. Están indignados porque non entenden que non veña sacar o niño da súa casa e a situación agrávase coa chegada dun neno alérxico e o temor a non poder saír e entrar con normalidade. Ela está esperando, leva non sei que, leva cantidad de chamadas que as ten que pagar algunhas delas, según me dixo ela, leva cantidad de chamadas, chamou a cantidad de sitios e de momento non ten resposta ningunha. Y ahora que va a volver outra vez el calor, ¿qué hago? Marchamos pa un hotel? Lo van a pagar ellos? Esto es horroroso. As familias afectadas, que se senten indefensas, seguen a poñer trampas caseiras entre susto e susto.